Facéndose eco dunha solicitude formulada xa polo Grupo Municipal, que mesmo resultou aprobada por unanimidade hai varios meses no Pleno, o BNG levará ao Parlamento os problemas de seguridade viaria na zona de Vilariño. Na moción o que se reclamaba é instar á Xunta a que dotase isto das medidas de seguridade oportunas, porque ademais de que faltan pasos de peatóns, ali á beira-rúa que descorre por debaixo do viaducto está a ras da estrada, non ten ningunha medida de protección, ningún bordillo, nin ningunha baranda que separe o que é o vehículo do peatón. Para o BNG esta obra está incompleta, polo que reclamarán que se corrixan as eivas detectadas antes de que se produza unha desgraza. O que lle diremos ao director xeral da Axencia Galega de Infraestructuras, que foi quen promoveu esta obra, é que se trata dunha actuación desde logo incompleta, que ten graves carencias e deficiencias, fundamentalmente de seguranza viaria para os peóns, porque se pensa como unha medida de mellora da seguranza viaria, desde logo ten puntos moi conflictivos, que son auténticas trampas, como esta zona que temos aquí detrás, onde teria que haber un paso de peóns, pero que ademais en todo este trasecto, desde a zona Vilariño a cima de Vila, como podes observar, non hai ningún paso de peóns seguro, por tanto o que lle imos propoñer é que se tomen medidas para que esta actuación, desde logo, teña sentido, porque tal como está non ten ningún sentido. É unha trampa e un perigo para os peóns. Dende o BNG denuncian que, en xeral, nas estradas autonómicas con este tipo de actuacións, incluídas no denominado Plan de Sendas, non se están a resolver as medidas de seguridade para as persoas, polo que piden a instalación de pasos de peóns seguros, elevados, ben iluminados e en ocasións regulados con semáforos, para evitar así posibles accidentes.